A comisión damos a benvida ao seguinte comparecente, don Alfredo Cerezales Fernández. Ele é abogado e xurista. Don Alfredo, nesta comisión temos os comparecentes teñen un turno en torno a 20 minutos, lóxicamente o tempo que vostede precise, porque o que se trata aquí é de obter información a maior posible. Despois vai haber un turno de preguntas e aclaracións que llevan a pedir os portavoces dos distintos grupos parlamentarios, e logo vai ter vostede outra vez un turno en torno a 10-15 minutos, tamén ou máis ou menos o que estime, eso é título orientativo, que estime usted necesario para dar resposta a esas aclaracións, e cando queira ten vostede o turno de palabra para empezar. Benvido a esta comisión e moitas gracias, por suposto, pola súa comparecencia. Bueno, moitas gracias, señor presidente, señoras e señores diputados. En primeiro lugar, agradecerlles a proposta e que me convidaran a participar nesta comisión e aportar, pois, se é que podo aportar algo en relación co proxecto de lei do solo que está en trámite, non? Lóxicamente, eu pola miña trayectoria profesional, probablemente enfoque algúns temas desde o punto de vista da miña experiencia. Eu estuve de xerente de urbanismo en Vigo, estuve de director xerente da empresa municipal de vivenda solo de aquí de Santiago e tamén de director de área no Concello de Santiago, da Coruña, ademais de exercer de abogado. Por lo tanto, ainda que tamén son funcionario dun concello pequeno, que foi onde empecé a miña actividade no mundo administrativo. Por lo tanto, quero dicir que probablemente as miñas propostas e o meu enfoque veña máis da liña precisamente do que é a actividade urbanística dos grandes concellos, fundamentalmente, e pois dos problemas e das propostas que se derivan deso. Entón, bueno, partindo desta previa aclaración, tamén un pouco por situalos un pouco na miña perspectiva que podo ter de toda esta cuestión. Bueno, primeiro que se bota en falta na lei, polo menos no proxecto no texto que eu teño, é unha exposición de motivos que permitiría, pois, de algún xeito establecer ou poder valorar se o que se pretende se consegue coa proposta de lei ou non. Así non é tan doado facer esa análise. Pero, bueno, en calquer caso, parece ser polas referencias de prensa e polas manifestacións de responsables políticos e demais que hai dous obxectivos fundamentais. Un que é axilizar a tramitación do planeamento e outro que é facilitar que se dinamicen as obras no medio rural, dotando de máis autonomía aos concellos no referente ás autorizacións de obras en solos rústicos. En canto ao texto analizado así en conxunto, a primeira valoración que se pode facer, na miña opinión, é que é continuista. En canto ao fondo e en canto ás súas liñas principais, é continuista coa LOGA. De feito, así o acredita as propias transitorias, onde as transitorias do novo texto, con respecto ao planeamento adaptado á LOGA, o asume completamente sin ningún tipo de matiz. Por lo tanto, temos unha primeira cuestión que parece clara, que hai unha continuidade en canto ao fondo e liñas maestras do proxecto. Claro, isto leva a unha segunda pregunta, se realmente é necesaria unha nova lei do solo en relación co que temos agora. A lei que temos agora, desde o 2002, sufriu creo que 10 modificacións legais, algunhas de bastante calado, e probablemente agora podría tamén resolverse por un procedimento similar. Claro, sin embargo, sí que se bota en falta, eu sempre o veño dicindo desde que entrou en vigor a lei do 97, a lei do solo do 97, que non hubo unha actividade por parte da Administración Autonómica para dotarnos do reglamento de planeamento dun reglamento de xestión. Eso xa estaba recollido no lei do 97, e ainda hoxe a Administración Autonómica non abordou estes traballos que houberan facilitado probablemente en todos estes anos a redacción e a tramitación do planeamento e tamén a xestión urbanística. É verdad que nestes últimos anos, fai pouco, se deron dous pasos que me parecen importantísimos, que foi a aprobación das directrices de ordenación do territorio e o plan de ordenación do litoral, que me parecen moi meritorios, é un traballo creo que moi ben feito,
e que, bueno, son instrumentos de referencia que antes non había e que agora, pois, xa dispoñemos deles, non? Probablemente, si os reglamentos que as leis se reclamaban estuveran feitos antes, pois tamén a agilización de planeamento, ou ter máis claro por onde ir, xa o tuveramos tamén nos anos anteriores. Entonces, bueno, a lei, en este sentido, parece que ten unha finalidade, a proposta da lei, quero decir, que ten un afán simplificador, o cual é encomiable, non? Un afán simplificador e que as leis sean o máis claras posibles e que non teñan, a veces, a demasiada regulación leva a inseguridade xurídica. En ese sentido, un afán encomiable. Sen embargo, como despois direi, probablemente nos plantexe problemas serios, se entrase en vigor tal como está, se non vai acompañar inmediatamente dos planeamentos, dos regulamentos aos que me estou referindo, un regulamento de planeamento e un regulamento de xestión. Despois me referiré a ello. Pero, bueno, vou empezar polo que parece, según entendo eu, uns dos objetivos principais da lei, que é o agilizar a tramitación de planeamento. Que este é un dos objetivos de todas as modificacións legais que se fixeron, eu creo que de todas, é dicir, está reconocido que un gran problema para o desenvolvemento urbanístico, para unha ordenación racional e tal, está na tramitación e redacción de planeamento. E está reconocido tamén, e debe ser implícitamente, que os plans xerais son un problema. A tramitación dun plan xeral é un problema. A cuestión distinta está en ver onde están os problemas e como se resolven, non? Pero, bueno, con todo iso, a lei sigue, este proxecto de lei sigue plantexando como pedra angular do sistema de planeamento o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Esa é a pedra angular, lle dedica unha ampla regulación con 12 artigos, detallando todos os pasos de anteproyecto, documento de inicio, o informe de sostenibilidade ambiental, a aprobación inicial, informes sectoriais e demais. É dicir, está moi regulado, como xa está agora, o Plan Xeral de Ordenación Municipal. E ese, formalmente na lei, é o instrumento principal de ordenación integral do solo. Sen embargo, na miña opinión, observo que este proxecto ven a constatar ou a dar carta de natureza a un proceso que se ven dando xa desde fai algún tempo, que é unha fuxida precisamente da tramitación do planeamento xeral. É dicir, xa no ano 2008, por exemplo, a través dun plan sectorial un sectorial derivado da Lei de Ordenación do Territorio, se plantexou un plan sectorial de usos residenciais que era realmente complexo coordinalo co planeamento urbanístico, non? Pero se adoptou esa medida como unha medida da que se iba a conseguir un planeamento rápido por riba dos trámites tan arduos e longos que é o planeamento urbanístico municipal. Esa tendencia estáse mantendo, é dicir, se estáse derivando decisións de planeamento urbanístico a instrumentos que non están pensados para iso. Creo que os instrumentos de ordenación do territorio están pensados para outras cousas. Falaba antes das DOT e do POL, que parecen que están moi ben formulados, pero agora se está dando carta de natureza e esta lei creo que afonda neso a outro tipo de instrumentos que non son propiamente urbanísticos, como son os proxectos sectoriais e os plans sectoriais. Por exemplo, non me lembro en que artículo, a estes instrumentos, plans sectoriais ou proxectos sectoriais, este proxecto de lei lle permite modificar os usos en solo rústico, cousa que non lle permite a un instrumento que teóricamente debería de poder facelo tamén con máis propiedade, como é o Plan Xeral de Ordenación Municipal. O Plan Xeral está vedado e os instrumentos a un proxecto sectorial non. Ou a posibilidade de que un proxecto sectorial ou un plan sectorial poida modificar os índices de intensidade nos distintos tipos de solo, cousa que tamén lle está vedada ao planeamento xeral. Ou, por exemplo, tamén que se permite o desenvolvemento dos sistemas xerais de infraestructuras, fundamentalmente, non a través de plans especiais, como se prevé na Louga, sino a través de plans sectoriais tamén. É dicir, isto, na miña opinión, é unha fuxida dos trámites habituais do procedimento de planeamento urbanístico hacia
outros procedementos que están incluídos están na órbita da legislación de ordenación do territorio e tamén máis na órbita das competencias autonómicas que das competencias municipais. Por outro lado, este proceso tamén de fuxida do planeamento de ordenación integral, é dicir, do PESON, pode apreciarse coa cuestión da aparición dos plans provisionais básicos, que a mí me parece unha boa medida, porque os municipios pequenos é unha forma de dotarlos de planeamento a través dunha iniciativa da comunidade autónoma que probablemente moitos deles non iban a tomar, pero claro, resolve o problema dos pequenos, sigue sen resolver o problema dos de máis de 5.000, que na miña opinión é onde as tensións urbanísticas é onde estemos. Outra vía tamén que plantexa a lei e lle dá máis carta de natureza da que xa tiña é o tema das ordenacións provisionais, que tamén é de competencia autonómica e que demostran que son áxiles. Temos o caso recente do Concello de Ourense, no que unha ordenación provisional para ámbitos moi importantes do Concello se fixo en 4 meses. Isto choca totalmente coa tramitación que leva un plan xeral de ordenación municipal. Por lo tanto, como é normal, chegado o caso, sempre se vai a intentar máis ir por estas vías que polas vías do planeamento xeral. Igual temos o caso das normas subsidiarias, que agora neste texto se aparecen como normas subsidiarias provinciais, tamén de competencia autonómica, e que posibilitarán en municipios sin planeamento que poidan telos. Por último, nesta, digamos, que eu chamo fuxida da tramitación do planeamento xeral, temos os plans, outro plan non integral, como é a delimitación de núcleos rurais, onde non temos planeamento. Bueno, isto, en principio, como valoración, non parece malo. O que sí a mí me parece que onde temos uns desaxustes é que se plantexamos ou se considera o plan xeral de ordenación municipal como a pedra angular, realmente a mesma lei o está desvirtuando. E iso significa, na miña opinión, un reconocimiento implícito de que os procedementos que ten o plan xeral son moitos máis longos, eso está claro que o son, requiren moitos máis trámites e, ao final, a opción a hora de resolver problemas urbanísticos non vai a ser o plan xeral, senón que se están habilitando outro tipo de procedementos ao marxen del. Incluso nesta proposta de lei, creo que ainda se complica máis o tema da aprobación do plan xeral con algunhas medidas que poden ser contraproducentes. Me refiro, por exemplo, ao artículo 57, donde fala do estudio económico financiero dos plans, que, por certo, non hai un igual para os outros planeamentos, senón o estudio económico financiero na lei só se exixe po plan xeral, donde se dice que as administracións, as distintas administracións terán que dar a súa conformidade ás previsións de atribución de inversión que se faga no estudio económico financiero. E que se informan favorablemente o plan, se entende que esa conformidade queda otorgada. Isto, na miña opinión, é un incentivo para que teñamos informes desfavorables ao plan xeral. Non por razóns propias do informe sectorial en concreto, senón simplemente por motivos de discusión sobre a financiación. Claro, tendo en conta que o estudio económico financiero, como teñen declarado os tribunais, non é máis que unha proposta de ingresos e gastos, que é unha previsión que non vincula os orzamentos das administracións, a mí parece darlle moita importancia a esa conformidade que pode levar probablemente a que se atasque en plan xeral simplemente porque calquera administración dos moitos informes que ten que pedir un plan xeral emite un informe negativo simplemente por non querer comprometerse a que aparezca unha atribución económica no estudio económico financiero, que, como sabemos, despois se cumple en función do que decida os orzamentos. Entón, isto é un elemento máis que xoga en contra dos plans xerais. Se a lo unimos a legislación de réxime local que exixe maiorías absolutas dos órganos colexiados, dos plenos para a aprobación, pois e ademais, que é moi importante,
que normalmente o debate político máis exacerbado se dá a nivel municipal, non se dá tanto no nivel autonómico. Por exemplo, cando a Xunta, a Consellería tramita unha ordenación provisional, non suele haber unha gran participación cidadá, nin un gran debate público dentro do concello afectado. Sin embargo, sí que o urbanismo, históricamente, por lo menos desde que eu coñezo, ven sendo utilizado a nivel municipal como un arma arroxadiza, non? Eso axuda a que tamén sea moito máis difícil sacar adiante o planeamento xeral. Un exemplo recente temos coas recentes polémicas sobre fora da ordenación, non? Bueno, pues ese é un exemplo de como se pode utilizar o debate urbanístico para cuestións que non son importantes, derivando a atención das que realmente son. Bueno, quero dicir con isto que neste conxunto nesta regulación hai, aínda que nominalmente a parte do Plan Xeral de Ordenación Municipal como instrumento fundamental, hai unha deriva que sigue, pero que non empezou con este proxecto, que xa ven de antes, unha deriva no camiño de saltarse os procedementos do Plan Xeral utilizando outros. Bueno, e isto a que vai a levar? Bueno, o que xa está pasando, que en moitos concellos o alcalde ou a corporación decide non adaptar o Plan Xeral. Resultalle máis doado seguir co que está, axustarse ás transitorias, e despois, cando teñamos problemas dunha inversión importante, demais, buscar coa Xunta un plan sectorial que resolva o problema, unha ordenación provisional que resolva o problema, pero ao final nos toparemos con que non estarán adaptados os planeamentos completamente, non? E iso é un problema que vexo. Se resolve o problema, eu creo que moi ben, de municipios pequenos, pero dos municipios grandes, onde temos a dinámica urbanística e a tensión urbanística, seguimos nunha situación similar. Entonces, eu creo que se podría facer para solventar isto. Pois creo que é unha cuestión que trascende do que é unha mera lei. Creo que aquí hai cuestións de outro calado, como pode ser un acordo básico de responsabilidade de consenso político mínimo para a hora de debatir os planeamentos nos concellos. Desde o punto de vista de procedimental, mellor acordos co Estado que poden ser a través de comisións bilaterais ou a través da conferencias sectoriais, comunidades autónomas, Estado, de un compromiso firme de que os informes sectoriais do planeamento, que son, a verdade que aí é onde demora moito o planeamento, nos informes que poden ser 20 ou 25 informes distintos, que se centralicen. O proxecto de lei dice que se poderán centralizar na Secretaría Xeral de Urbanismo. Eu, na miña opinión, debería de impoñerse que se centralizasen aí e se asumese o compromiso de que esos informes que correspondan á Xunta de Galicia se centralicen todos aí e que o Concello non teña que dirixirse máis que a un interlocutor, e facer o mismo co Estado, que podría ser precisamente, por exemplo, co delegado do Goberno, que pode ser unha das súas funcións. O mellor isto require, lóxicamente, normativa de competencia estatal, pero, bueno, aí suxiro que o mellor se podía entablar conversacións a través das conferencias sectoriais ou propostas neste sentido. E, por último, unha cuestión que tamén trascende do que é propiamente a lei, senón que no día a día do traballo, que son as prácticas administrativas correctas e claras á hora de emisión de informes, especialmente en aqueles ámbitos que teñen moita discrecionalidade pola propia materia. Primeiro, que nos ocorre sempre, que ademais é un cabalo de batalla en todos os plans, é o tema de patrimonio cultural. É importantísimo que os plans protexan o patrimonio cultural, pero iso hai que facelo todo claro desde o principio. Quero dicir que non se pode estar debatindo esas cuestións cando o plan está prácticamente rematado. É dicir, en este caso, como outro calquera, a Administración Autonómica competente penso que debería ser moi clara, moi concreta, dando instruccións do que hai que facer en cada planeamento xa desde o primeiro momento, para evitar debates posteriores que a veces son interminables. Entonces, insisto, o esquema que plantexa a nova lei
me parece que máis ou menos o que xa temos con esta apertura a entrada dos instrumentos de ordenación do territorio e outras figuras de ordenación non integral, pero que o problema en xeral eu creo que debería resolverse pola vía probablemente de uns consensos básicos en canto as cuestións fundamentais do planeamento, que non sexan un obxecto de debate constante nos concellos e que axuden aos concellos a sacar adiante os planeamentos. Outra das cuestións que tamén que teño aquí apuntadas, que tamén trascende do que é a propia lei, pero que está resultando preocupante, e que ademais parece que o problema está detectado pero non se resolve, que é o tema da vivenda protegida na legislación urbanística e no planeamento. É unhas medidas que se tomaron legislativas mediados da década pasada e que están amosando que non son válidas para o objetivo pretendido. En realidade, agora temos planeamentos con moitísima vivenda protegida, pero me parece unha realidade virtual. Pode servir para decir que sí que temos moita previsión, pero a realidade é que despois, a hora de conseguir as vivendas, é moi complicado. Por que opino que non debería de estar na legislación urbanística, que, insisto, non só depende da legislación autonómica, sino da estatal tamén, os porcentaxes de vivenda protegida? Bueno, primeiro porque non son as determinacións propiamente urbanísticas, é dicir, o tema de estándares, equipamentos, demais, dá igual, do punto de vista de imaxe urbana, que as vivendas estén calificadas como protegidas ou non. Que, por outro lado, que a xestión do planeamento queda supeditada a efectiva demanda dun determinado tipo de vivenda, o cual pode, e de feito pode evitar que realmente se execute o planeamento noutras cosas que son importantes e que hai que levar adiante. E despois que os procesos de aprobación e modificación do planeamento son, como sabemos, son moito máis lentos, moitísimo máis lentos que os cambios que se podan producir na demanda. Entonces, en ese sentido, creo que habría que abandonar, tamén, claro, isto requeriría un consenso, un acordo co legislación estatal, habría que abandonar esta técnica, que además está demostrando, insisto, inválida porque impide facer desenvolvementos incluso donde pode haber a pouca iniciativa que hai hoxe en día coa conxuntura económica queda vedada porque ninguén se mete a xestionar un polígono onde teña que facer un porcentaxe de vivenda protegida e teña que quedar coa parcela esperando porque o comprador ten que dar o rexistro demandante de vivendas e non os hai ou non teñen financiación. E con iso estamos en un tapón que está impedindo que se poda desenvolver o pouco que pode haber en este momento e incluso no futuro. Entonces, eu que plantexaría neste senso? Bueno, pois que o mellor os legisladores teñen que pensar máis xa en protexer as persoas e non en protexer as vivendas. Me explico. Quero decir que a dotación de vivenda protegida ten que ser un obxectivo fundamental, pero quizáis para alcanzalo as políticas teñen que ser outras, teñen que ser políticas de axudas directas ás persoas para que poidan, mentre estén na situación que están, que poidan acceder a vivendas, además en calquer lado, non só nos ámbitos de expansión das cidades, sino tamén nas zonas de rehabilitación e nos urbanos consolidados, a través de políticas de axudas que responden máis a cuestións de fomento ou de asistencia social que de política urbanística, a políticas de aluguer e tamén a potenciación dos patrimonios públicos de solo con destino a vivendas, para vivendas protegidas, para aluguer ou para venta. Por outro lado, está demostrado tamén que cando se quixeron facer actuacións importantes de vivenda protegida, se fixeron sin necesidade de que a legislación urbanística ou planeamento tuveran uns porcentaxes. Temos exemplos, aquí en Galicia, moitos, desde o Pau de Navia de Vigo, moitos polígonos que se fixeron en Santiago, sectores en Coruña tamén, quer dicirse que hai que ter vontade e disposición de por axudas en esa liña. En este momento as axudas para o adquirente de vivenda protegida están desaparecendo, co cal, coa confluencia de precios entre vivenda protegida e vivenda libre, os compradores, os que poden comprar unha vivenda, prefiren ir a unha libre, porque ao final teñen moi poucas ventaxas e, sin embargo, teñen
na libre teñen a ventaxa de que poden alleala cando queiran, sin limitación de precios e demais. E despois, hai outra cousa máis, que é que calquer solo urbanizable ou urbano non consolidado de calquer concello de Galicia, en este momento se podería facer unha actuación urbanística para venda protexida, aínda que non houvese un porcentaxe estimado no planeamento, simplemente porque a valoración de solo, de acordo coa legislación estatal, permite, en ese tipo de solos, en un caso de expropiación para venda protexida, permite manejarnos con uns precios que permiten facer venda protexida, incluso por debaixo dos módulos. Quero dicir que mecanismos hai fora da legislación urbanística e, ademais, hai outros que se podían implementar, pero non incorporar isto á legislación urbanística porque, na miña opinión, é unha rémora. O porcentaxe de venda protexida non é unha rémora para o desenvolvemento do planeamento. Bueno, outra cuestión. Me refería antes ao principio que, tal como está redactado o proxecto, fai unha desregulación de algunhas cousas ou elimina algunhas cousas que eu creo que requeriría, se se aprobase tal como está, uns regulamentos de planeamento de xestión prácticamente que entrasen en vigor inmediatamente, porque senón podríamos ter problemas nos procesos, fundamentalmente nos de xestión. En canto ao regulamento de planeamento, creo que sería moi necesario para regular contenido e tramitación dos instrumentos que a lei contempla, como son as normas subsidiarias de provinciais, as normas técnicas de planeamento, os plans básicos e as ordenacións provisionais. É dicir, hai unha regulación moi detallada na lei para os plans xerais, incluso para os plans parciais e para os especiais, pero non para estas normas, que son de competencia autonómica e que deberían de regulamentarse co mesmo detalle, ou na lei, ou senón, sería necesario un regulamento. Fundamentalmente, pensando tamén na participación cidadá, é dicir, a experiencia nos está demostrando que, así como o Parlamento Xeral ten unha gran participación cidadá e preocupación dos veciños e demais, os instrumentos que non son de Parlamento Xeral, Parlamento sectorial e demais, a participación cidadá decrece moito. Será probablemente porque esa presión política que está nos concellos non se dá a nivel de comunidade autónoma, pero esos procedimentos, esos regulamentos, creo que deberían de potencialo tamén. En canto a xestión, o reglamento de xestión, eu creo que tamén nos fai moita falta si se modifican cousas que están na lei, no proxecto da lei. No proxecto da lei se elimina regulación, determinadas regulacións en relación co sistema de cooperación, por exemplo, o 25% que os 25% dos propietarios, ou mellor dito, que os propietarios que teñan o 25% do solo podan tomar a iniciativa. Se elimina na regulación do novo proxecto da lei, se elimina o procedimento de tasación conxunta para a expropiación forzosa, que está sendo moi utilizado polos concellos para a obtención de sistemas xerais e de equipamentos, dotacións, que é un procedimento que, sendo de expropiación, é un procedimento bastante máis pacífico que o procedimento xeral, porque, como saben vostedes, o procedimento de tasación conxunta significa que a valoración feita no acordo administrativo se paga o 100% inmediatamente antes de ocupar, sin perxuízo de que o interesado pode continuar discutindo o prezo no xurado de expropiación. Pasa o mesmo co procedimento de concerto, do que se lle quita a posibilidade de que os propietarios poidan constituir unha sociedade mercantil para xestionalo, e tamén se suprime o procedimento abreviado. Estamos falando de ámbitos pequenos, normalmente polígonos pequenos, de propietario único, de propietarios que actúan por unanimidade, que eu creo que esa medida debe manterse. Xa digo, se non é na lei, habría que colocala nun regulamento. O procedimento para permuta forzosa pasa o mesmo, porque está remitido de tasación conxunta, e se desaparece un, levará a desaparición do outro. O de ocupación directa pasa o mesmo, e estes son procedimentos, xa digo, importantes para a obtención de sistemas xerais, dotacións, equipamentos e tal. E despois tamén se desregula o dereito de tanteo retrato, moi pouco usado, é un dereito que é un procedimento que se usou moi pouco pola administración, que coñece, creo que se tentara algo no casco vello de Vigo, pero creo que non chegara a prosperar. Pero, bueno, quere decirse que todos esta desregulación que fai a lei, se non temos un regulamento a continuación, o que nos queda é subsidiariamente os regulamentos do Estado da década dos 70 do século pasado,
que creo que encaixan moi mal por moitas razóns. Estamos, desde o punto de vista de procedimento, desde o punto de vista tamén organizativo e de competencias. Falase de órganos que xa non existen, como a Comisión Superior de Urbanismo e demais. Por lo tanto, se se aprobase así, ou non houvese, insisto, un regulamento rapidamente, nos atoparíamos con procesos de xestión urbanística en marcha, pois sería complicado e teríamos problemas de seguridade xurídica. O mesmo pode dicirse en relación cos convenios urbanísticos, que tamén desaparecen da regulación. Na miña opinión, a regulación na lei dos convenios urbanísticos foi unha boa medida no momento que se incorporou, como para atallar cousas que todos coñecemos do que pasou en algúns concellos do Mediterráneo en relación co que se facían cos convenios urbanísticos. Esta é a regulación que está establecida na LOUGA, parece unha regulación que está funcionando ben e que permite facelos con transparencia, incorporados ao planeamento e demais, que, na miña opinión, debería de manterse. Máis que nada por ter a seguridade xurídica de como xestionalos. Porque eu son da opinión de que os convenios urbanísticos son un bo instrumento de xestión. Para concertar os intereses públicos cos privados pode ser un bo instrumento de xestión e non hai por que desbotalo, non? Sempre que se faga, lóxicamente, de acordo coa lei, é supeditado a unha tramitación e, por suposto, a potestade de planeamento que non é disponible por vía de convenio, que é das administracións públicas. Outro tema que tamén me chamou a atención dentro do proxecto de lei e que quería poñer en común con vostedes é o tema da regulación dos patrimonios públicos de solo. Os patrimonios públicos desaparece, neste proxecto de lei desaparece a figura do patrimonio municipal de solo. Agora se refire en xeral a patrimonios públicos de solo. E o que máis me chama a atención desta nova regulación é que a partir de agora só formarán parte do patrimonio público de solo os bens patrimoniais que expresamente sean designados por unha norma, por un planeamento. Na regulación vixente da LOUGA forman parte do patrimonio municipal de solo todos os bens do Concello patrimoniais que estén clasificados como suelo urbano ou como suelo urbanizable. É dicir, todos os que estén nesa situación forman automáticamente parte do patrimonio público de solo. Con esta nova redacción terían que ser os instrumentos de planeamento ou unha norma regulamentaria ou legal a que determinase cales iban a ser eses bens. Isto que significa? Bueno, pues significa, na miña opinión, apartar bens do patrimonio público de solo para outros fins e, polo tanto, desaparecerán ou non haberá bens destinados a finalidades importantes deste patrimonio como pode ser o da vivenda protegida. O mesmo pasa tamén nesta nova regulación cos ingresos que se produzan por alleamento do patrimonio público de solo. Coa legislación actual, eses ingresos en metálico por alleamento volven a patrimonio público de solo e sirven para nutrilo. Con esta regulación entendo eu que eses ingresos poden destinarse a calquera outra finalidade dentro do orzamento municipal ou autonómico correspondente. Bueno, xa por rematar, quedou alguna cousa sobre o tema da vivenda protegida, pero despois, a mellor, temos ocasión de falar sobre eso. Outras cuestións que tamén hai na lei que creo que merece a pena suliñar. En primeiro lugar, é a desaparición dos estándares mínimos de sistemas xerais. Na regulación, é un clásico xa que todos os plans xerais de ordenación municipal teñen que cumprir uns estándares mínimos de sistemas xerais de espacios libres e de equipamentos. É ben establecido na lei, con uns números que hai que cumplir. Bueno, este era un referente, eu creo que non discutido, que os concellos intentan cumplilo, lóxicamente, e despois hai un control, a hora de aprobar o planeamento por parte da comunidade autónoma, un control de que si se cumple, e que son uns parámetros reglados, que non están plantexando especiales problemas. Agora, o que se propón é que quede aberto e que sexa o planeamento quen decida cales son os estándares en función das necesidades da población.
claro, eso me parece que vai ser un problema destes conceptos xurídicos indeterminados difíciles de concretar e que vai a dar lugar probablemente a máis debates en relación cos proxectos cos plans xerais dentro do propio Concello e tamén entre Concello e Consellería. Entón eu aí sería da opinión de que sendo unha cousa que está funcionando ben no planeamento que non na legislación vixente eu sería partidario de mantelo. Me parece unha moi boa medida na nova lei a desaparición da categoría de solo urbanizable non delimitado. A verdade é que eu creo que aportaba pouco, tal como está neste momento na regulación, e deixar unha única categoría de solo urbanizable me parece moito máis racional e efectivo tamén, porque o propio planeamento xeral delimitará eses sectores de solo urbanizable, deixará concretadas as condicións para o seu desenvolvemento e, a partir de aí, con un plan parcial de tramitación e competencia municipal se poderán desenvolver. Creo que é unha boa medida e, nese sentido, nada que obxectar, por suposto. Outra cuestión, outra medida que me parece interesante é o tema dos axustes dos aproveitamentos tipos nos sectores ou nos ámbitos de solo urbano non consolidado tamén, é dicir, o referente para o reparto de beneficios e cargas nos polígonos. Este é un tema que dá lugar a moita discusión, porque o aproveitamento tipo na legislación actual dice que se faga no plan xeral, o cálculo de aproveitamento tipo. Que ocorre? Iso se fai cos valores de mercado que hai nese momento. E cando se vai a executar o plan, que é uns anos despois, nos atopamos que eses valores de mercado cambiaron totalmente. O cal, aqueles coeficientes de ponderación entre os distintos usos que establecía o planeamento de orixe, resulta que están totalmente desfasados. E leva a que na fase de xestión haxa verdadeiras discusións e todo o mundo quera quedarse co que está mellor valorado relativamente. Bueno, pois este proxecto de lei o dice expresamente que no momento da aprobación do proxecto de equidistribución, de compensación ou de reparcelación, que nese momento se poderán axustar os aproveitos tipo. A mí creo que é unha medida moi correcta e que vai axudar a que esos instrumentos se aproben antes, porque evitará discusións complexas e ao mesmo tempo que se aproben coa certeza de que se está facendo realmente un equitativo reparto de beneficios e cargas, porque é en relación coa valoración dos bens e dos usos nese momento. Outra cousa que me parece tamén interesante, mellor aí parece unha cuestión menor, pero mellor aí me sale un ramalazo de xurista, que é unha parte que me tocou tamén de traballar en relación de planeamento, sempre o decía, que as remisións normativas que se fan no planeamento xeral as normas sectoriais, que é mellor non facelas. E a lei, e este proxecto de lei o dice, que calquer remisión que se faga a normativa sectorial que non reproduza esas normas. Por qué? Porque despois a normativa sectorial cambia, estando o planeamento en vigor, e nos atopamos coa ardua interpretación xurídica de cal é aplicable, se a que está no planeamento ou se a que da nova normativa sectorial. Por lo tanto, eso creo que é unha medida moi axectada e moi acertada. Dúas cousas por último. O tema das sancións por infraccións urbanísticas, simplemente chamades a atención que desaparece a gradación da sanción, que eso podemos remitirnos ao procedimento sancionador xeral e xa está. Desaparece tamén unha figura que verdad que non teño datos de se estaba dando bo resultado ou non, pero que era incentivadora para restablecer a legalidade urbanística, que era o desconto do 80% a aqueles infractores que repuxeran a legalidade urbanística antes de estar resolto o expediente de disciplina. Era unha rebaixa importante que probablemente incentivaría a restablecemento da legalidade, que ese, en principio, debería de ser o principal objetivo, de repoñer a legalidade, repoñer ao estado anterior. E, por último, a lei recolle, creo que tal cual, a última modificación que está na LOUGA en canto ás normas sobre o novo réximen de licencias e comunicacións previas que incorporou a lei de emprendimento e competitividade, que me parece, tamén moi acertadas en canto a xilización dos procedimentos, deixar claro tamén cales son aquelas actividades que requiren evaluación de licencia ambiental ou non, e tamén en relación
co que se regulaba antes no Regulamento de Policía e Espectáculos Públicos. Eu creo que en ese sentido esta última modificación clarexa moito a cuestión. Pero, bueno, xa para rematar, todos estes comentarios que acabo de facer, como acaban de ver, hai dúas cuestións que, na miña opinión, exceden do que é a propia ámbito desta lei, e outras que son xa de contenido menor, que, polo tanto, eu creo que os obxectivos que se pretenden, probablemente, pois non faría falta facer unha nova lei do solo. Probablemente con unha modificación da loga que temos, pois podría ser suficiente, tendo en conta estes obxectivos que nos estamos marcando, non? Probablemente, insisto, outros temas de máis calado terían que ir pola concertación sobre uns mínimos entre os distintos plantexamentos políticos, tanto a nivel autonómico como a nivel municipal, e tamén acordos coa Administración do Estado, o Goberno Estatal, en relación con aquelas cuestións que son de competencia estatal, como son os porcentaxes de vivenda protegida, ou como tramitar o planeamento urbanístico en relación cos informes sectoriais do Estado, que requerirían probablemente ese traballo a nivel de conferencia sectorial ou de comisións bilaterais ou tal. E, bueno, isto é así a grandes rasgos o que eu podo aportar. Podemos entrar máis en detalle agora no que consideren pertinente. E, nada, moitas gracias pola atención. Moitas grazas a usted, don Alfredo. Ten agora o turno de preguntas e aclaracións por parte do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, dona Ana Belén Pontón. Ben, moi bo día. En primeiro lugar, darlle a benvida e agradecerlle a súa exposición, que penso que, bueno, máis alá de que estemos ou non de acordo ao 100%, non, co que vostede transmitiu, bueno, si creo que foi clara, que apunta ademais, si que apunta a cuestións que son interesantes e importantes a hora de abordar os traballos desta comisión. Usted decía, bueno, que este é unha lei continuista. Nos efectivamente coincidimos con esa valoración e mesmo co feito de que realmente houve modificacións legais dun calado moito maior que as que se introducen neste ámbito. E mesmo que falta unha parte importante de unha reflexión a fondo de cales son os problemas que trae a actual legislación en materia da regulación do solo, do urbanismo no noso país, e sobre esa base podermos facer unha revisión en profundidade desde o noso punto de vista, porque é evidente que a legislación que hai en moitos aspectos non está inserida na propia realidade galega. Podería ser boa para outros territorios, mas vendo a situación do urbanismo en Galiza, é evidente que a lei falla e que hai problemas estruturais e de base. Vostede foi facendo algúns apuntamentos en relación co borrador que está circulando, mas si nos gustaría coñecer desde o seu punto de vista cales serían os cambios estruturais que habría que introducir, si considera que os hai que introducir na legislación urbanística, dado que aquí están facendo retoques. Nos consideramos que moitos deles, lonxe de ser mellores, mesmo empeoran o marco resultante. Falaba vostede dun aspecto que, digamos, das novidades que introduce a lei, que son esos plans básicos. A nosa pregunta é se considera vostede que quen os debe elaborar é a propia Xunta de Galiza ou deberían de ser os propios concellos. Non sei cal é a opinión que lle merece nese sentido. E mesmo vostede que, digamos, ten experiencia práctica no ámbito municipal, hai persoas que teñen trasladado aquí a necesidade dunha maior delimitación de cales son as competencias que en materia de urbanismo de cada administración. Decíase que non era lóxico que as competencias de urbanismo estuveran tuteladas da maneira que están neste momento, e se non sería máis racional e evitaría moitos dos problemas na tramitación do planeamento que a delimitación de competencias fora moi clara. Entón, aquelo que é competencia da Xunta de Galiza nun plan xeral, que o tramite e o aprobe a Xunta de Galiza, e aquelo que lle compete a un concello, que o faga realmente o propio concello, e se eso non debería de formar parte dos cambios que se introduzan na legislación, dado que vemos que aí existe unha colisión importante. Primeiro, porque moitas veces moitos, digamos, das imposicións que se poñen aos concellos non están ben motivadas. Segundo, porque non é a propia administración perante os cidadáns, que, digamos, neste caso, Xunta ou Concello,
quen establece con claridade pois esas determinacións e, por tanto, tamén existe unha confusión na cidadanía. Bueno, esa era un pouco a pregunta. Nos temos que decir que coincidimos con vostede en que o acceso á vivenda é unha cuestión complexa que non depende só do urbanismo, mas non consideramos que a reducción das porcentaxes de solo destinados a vivenda protexida vayan a mellorar a situación do acceso á vivenda, sino que mesmo a van a piorar. Nos sabemos que este é un tema que nunha parte moi importante pois depende das políticas de promoción de vivenda pública que están paralizadas neste momento, que mesmo habería que revisar outros aspectos, non? Como se debe de haber un prezo único que non teña en conta os prezos da vivenda en cada un dos concellos ou nas diferentes partes do territorio, é dicir, que poderíamos ter un debate máis complexo, non? Pero nós, desde logo, non creemos, non, que o feito de que se eliminen esos mínimos vaya a supoñer unhas maiores garantías de acceso á vivenda, e máis, creo que pode dar pé, bueno, pois a que, en función do marco que hai na actualidade, pois se siga cunha política de especulación do solo que o que provoca pois esa realmente, non, pois que o acceso á vivenda se dificulta moito máis, porque sabemos que unha parte do encarecemento do prezo da vivenda tivo moito a ver con toda a política de especulación do solo, non, e un dos custes máis importantes en moitas das cidades do país, e, por tanto, nos aí sí que creemos que sería mellor unha maior control diso, non? E unha, desde logo, verificación no urbanismo de que a vivenda, que é un ben social desde o noso punto de vista, tamén debería de estar protexida e tamén debería de estar amparada, non? Fixo mención en unha parte da súa intervención ao tema da participación da sociedade, non? Bueno, vostede facía máis ben en relación, bueno, pois coa falta de participación en modificacións que se fan do planeamento, non? A través de outras figuras de ordenación do territorio, pero con todo, vostede considera que cando se elabora un plan xeral os mecanismos de participación que hai son suficientes ou están condicionados simplemente nunha parte que en como a ordenación do territorio nos afecta individualmente, non, como persoas, e polo tanto con bens en propiedade que se ven interferidos, non, digamos, por a calificación que eso teña no urbanismo, e se non deberamos de plantear que a participación social no urbanismo debería tamén de establecer algún tipo de mecanismo, non, que permita dar un debate sobre o conxunto e non única e exclusivamente sobre o particular, porque mesmo penso que se articularan esos mecanismos máis de conxunto, seguramente moitas cuestións que a veces teñen que ver co particular terían outro tratamento e, desde logo, terían outro enfoque por parte dos propios cidadáns. Non sei vostede que opina pois a respecto disto. E unha última cuestión que nos estamos formulando a case todas as persoas que veñen a comparecer. Entendemos que hai unha desprotección moi importante do solo rústico neste proxecto de lei. En todo caso, gustaríanos coñecer a súa opinión a este respecto. E por a nosa parte, nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, dona Ana Belén. Ten agora o turno de palabra polo Grupo Parlamentar da Alternativa Galega de Esquerdas, o señor Fajardo. Ten vostede a palabra. Que fai a esta comisión. Non vou a entrar a valorar ou non, senón a que profundice sobre algunhas delas, non? Tendo en conta que nos non estamos aquí para convencer a vostedes, senón que para que vostede nos plantese a súa punto de vista sobre unha norma que debe de ser importante para o conxunto do país, con independencia de que algúns dos plantexamentos que todo fai podan ou non ser compartidos polo noso grupo. Pero sí me gustaría que explicase algunha cuestión, porque a min, dende logo, hai cuestións que me preocupan sobre a participación e os procesos democráticos de aprobación dos plans, non? Cando vostede plantexa que é unha dificultade o tema da maioría absoluta para aprobar un plan, eu me gustaría que vostede se contemplase que hai unha situación nos concellos que é moi importante, é dicir, as competencias que ten un pleno municipal son moi limitadas, é unha parte moi pequena do conxunto das cousas que ten como capacidade o concello o que ten o pleno, que prácticamente todas as competencias son do alcalde, salvo o urbanismo ou as cuestións económicas e cuestións moi concretas de tasas e impostos municipais. Todo demais é competencia da Xunta de Goberno ou do alcalde que por delegación determina, non? Por lo tanto, eliminarlle ao pleno a posibilidade de determinar en base a maiorías ou minorías o planeamento urbanístico e, por lo tanto, como quere que sea a súa cidade, dende logo é perigoso. E outra cousa é que busquemos mecanismos máis áxiles para que eso non dé lugar a disputas
que non teñan nada que ver co urbanismo, sino con outras cuestións. Ese é un tema que me gustaría que aclarase, se que vostede ten plantexado alguna cuestión concreta sobre eso. Nós tamén temos presentado e plantexado iniciativas sobre o tema da participación cidadá. É certo que a participación individual é a que máis abunda nos plans xerais sobre o que hai de lo mío, pero sí que a mí me preocupa que se este vinculando que parece que o promotor ten máis dereitos a conseguir os seus obxectivos que o propietario privado, pequeno, individual, e creo que eso hai que conxugar. Non pode ser que estemos aquí falando de darlle facilidades para a xestión e para que os instrumentos de planeamento faciliten a aquel que ten unha iniciativa de promover a súa realización e non contemplemos que aquel que ten unha expectativa de vida individual, de promoción individual ou de situación particular, pois non teña as mesmas facilidades. Por tanto, creo que eso que hai que armonizalo, porque ao final eu vexo unha preocupación, non só pola súa intervención, sino moitas outras que se deron nesta comisión, sobre a necesidade de agilizar e de garantizar un mecanismo para aprobar planes de forma áxil. Eu creo que o objetivo dun plan xeral non debe ser aprobar o plan, debe de ser dotar a un concello de un mecanismo que permita definir que tipo de concello queremos, non unha situación solamente economicista, sino de que cara onde se quere ir nese concello, e, por tanto, precisa de un debate moi importante. O que non é de recibo é que os plans se modifiquen cada X anos e, por tanto, cando se chega a un consenso sobre que modelo de cidade queramos, pois pouco despois o cambiamos. Non creo que eso aí é onde teríamos que falar. E, dende logo, nós sí que plantexamos o tema da vivenda e os porcentaxes de vivenda protexida. Se o plan xeral non é o único instrumento para garantizar o acceso a vivenda, nós creemos que os plans xerais deben de ser mecanismos fundamentales para garantizar os accesos a vivenda da xente. O problema que ten este país é un problema de vivenda, de acceso a vivenda que está sendo contemplada como unha inversión ou un elemento especulativo e non como un servicio fundamental para o conxunto da cidadanía. Nós non creemos necesario implementar plans para que 4 acumulen vivendas cando decenas de miles de cidadáns non teñen vivenda. E para nós iso é moi importante. E creemos que por aí os plans, e me gustaría saber qual é o seu plantexamento, porque nós creemos que esta lei é de novo desarrollista e que plantexa o crecemento en base a un modelo que xa foi un error e que nos levou a unha explotación da burbulla inmobiliaria, unha situación económica lamentable, e nós creemos que temos que ir a recuperar o patrimonio xa construído. E unha cuestión que non contemplou, e me gustaría saber cal é a súa postura, que independencia que a comparta ou non, a súa postura posterior, e é o tema sobre a inexistencia neste plantexamento dos plazos de desarrollo de proxectos urbanísticos. Nos creemos que nesta anteproxecto de lei a desaparición dos plazos provoca que en moitos casos agentes urbanísticos utilicen a capacidade de modificar as súas situacións de suelo como un elemento de bolsa especulativa e que, por lo tanto, nos insistimos na idea de que cando se chegan acordos para desenvolver un ámbito en base a figura que se contemple no plan, se debe establecer un plazo para evitar que eso sea un elemento de especulación ou de non desenvolvemento desa cuestión. E, por último, nos preocupa tamén o tema de non delimitar os porcentaxes de sistemas xerais, porque creemos que iso é fundamental. Creo que dende unha norma xeral se debe establecer que mínimo de sistemas xerais deben de contemplarse. E unha última cuestión, nos creemos tamén que a lei do solo debería de servir para implementar que os sistemas xerais obligatorios tamén fosen, por exemplo, os sistemas xerais de depuración como modelo nórdico. Igual que se plantexan sistemas xerais mínimos de vías, de educativos, de demais, que debe haber un mínimo de sistemas xerais de depuración. Vostede sabe que no modelo nórdico, pois cada X promocións urbanísticas se obriga a que se autodepuren as súas situacións. E non sei se vostede ten plantexado algo sobre eso ou é un tema que non ten plantexado. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. Ten agora por palabra por o Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia o señor Sánchez Bugallo. Moitas gracias, señor presidente. Tamén me uno a darlle a benvida a don Alfredo Cerzales. Para mí era unha das comparecencias máis esperadas e non me decepciona, porque efectivamente é vostede unha persona con unha experiencia moi específica. Exerceu como secretario dun concello pequeno, no das Neves, se non me equivoco, foi xerente de urbanismo en Vigo, que é unha ciudad, en fin, unha certa complexidade, foi xerente da empresa municipal de vivenda solo en Santiago e foi director ou xerente da área de urbanismo do Concello de Coruña cando se elaborou justamente o plan xeral que se acaba de aprobar definitivamente hai un ano aproximadamente. Bueno,
Por lo tanto, ten vostede unha experiencia que non é fácil atopar reunida en unha sola persona. E, efectivamente, como xurista, ademais, esperaba unha intervención moi concreta, como foi. O que non sabía eu é que se iban a suscitar tantos temas que a mí nos 8 minutos pues non me vai a dar tempo por lo menos a preguntarle as dúbidas que teño con relación a eles. Tratarei de ir, por lo tanto, cualitativamente máis importante. E tamén lle pido que máis aló do horario que lle teña indicado o señor presidente, pois que non deixe vostede de contestar na medida do posible o que lle parezca oportuno, e se nos pode facer chegar, se é que non o fixo xa, algún tipo de conclusión ou de consideración por escrito, tamén yo agradecería enormemente. Bueno, o primeiro que entro é, claro, que de alguma maneira xa me respondeu vostede. Vostede isto define como unha lei continuista. En realidad, aquí a pregunta que cabría facerse é se para isto fai falta unha lei ou sería preferible modificar a lei existente, porque ao final a nova lei resolve algúns problemas, pero deixa tal cantidad de espacios libres e de huecos que poden ser incluso unha dificultad maior que os problemas que nos resolve. En segundo lugar, falou vostede do vacío que se produciría como consecuencia da inexistencia dun regulamento de planeamento e xestión urbanística, porque efectivamente non o temos. Si se deroga a lei anterior e queda eso en blanco, nos temos que remitir ao regulamento estatal do ano 78, que non fai falta decir que é preconstitucional e anterior ao Estatuto de Autonomía de Galicia. E, por lo tanto, volvemos a un escenario que ni siquiera existe e a unhos órganos que desapareceron en algún caso xa hai décadas. Por lo tanto, me gustaría que me contara vostede cal é a súa opinión a este respecto. E non hai outra consideración que eu non podo evitar o fatalde. Vostede conoceu ao menos o plan anterior de Vigo en profundidade, conoceu o plan de Santiago na súa fase de elaboración, porque coincideu ao menos na etapa de aprobación e de exposición ao público do avance e despois na etapa de elaboración e aprobación do documento para a súa aprobación inicial antes da aprobación provisional. Pois en Coruña xa prácticamente en todo o proceso, salvo a aprobación definitiva. E a pregunta que eu me fago é a seguinte: non é un disparate que teñamos tal cúmulo de exixencias para elaborar un planeamento e que logo, ante as dificultades que eso plantexa, nos dediquemos na lei a abrir vías de escape para eludir o planeamento? É dicir, abrimos vías, planes sectoriales, proxectos sectoriales, ordenación subsidiaria, planes provisionales, e todo eso se facilita. E todo eso se salta todos os límites, todos os trámites e todas as dificultades que lle exiximos ao planeamento. E logo nos sorprendemos de que, salvo algúns suicidas ou os que non lles queda máis remedio, ninguén quere facer un plan novo. Porque, efectivamente, todos os planes que se fixeron en Galicia novos foi ou porque non nos quedaba máis remedio, como o caso de Santiago, que vostede conoce ben, porque se acabara o suelo urbanizable, e penso que en Coruña sucedía exactamente o mismo, e incluso ahora estamos asistindo a imaxe penosa de concellos como Ribeira, ou outros máis pequenos, que unha vez elaborado o novo planeamento, a decisión política que toman é guardalo nun caixón e non enseñarlo a ninguén. E dice, hombre, para isto, aquí está claro que temos un problema de principio, cando resulta que é moito máis favorable o non ter plan que o telo. Porque logo a situación do planeamento en Galicia, o señor conselleiro nos dixo nesta comisión que había 59 concellos que non tiñan ningún planeamento. Pero mire, eu acabo de contar outros 100 e pico que se rexen polas normas subsidiarias provinciales. É dicir, que tampouco teñen planeamento. Por tanto, estamos falando de casi 170 concellos en Galicia que non teñen nin plan adaptado nin sin adaptar. Simplemente, en 30 anos non foron capaces de facer un plan. Algúns, por certo, concellos de máis de 30.000 habitantes. Vostede conoce ben Coruña, non fai falta que lle mencione algún concello colindante coa Coruña, camiño dos 40.000 habitantes e que nunca tuvo plan en toda a súa historia. E, por certo, os grandes desastres urbanísticos de Galicia non foron en concellos con plan, foron sempre en concellos sin plan.
falemos en Barreiros, ou falemos en Teo, ou falemos en Foz, como sempre me lembra o presidente desta comisión. Da igual. Sempre foi en concellos sin plan, e que se estableceron aí coladeras. Logo, hai outra reflexión que me parece sumamente importante, e que eu lle pido a súa opinión cualificada. Todos chegamos á conclusión, o decía o que o antecedeu no uso da palabra, que se acabou a etapa das grandes expansións urbanas e que a etapa na que estamos é a das transformacións, a das renovacións, a das rehabilitacións, a das regeneracións urbanas. E claro, aquí temos un lío con isto do suelo urbano consolidado e non consolidado. É dicir, é posible regenerar un área urbana otorgándolle un nivel de edificabilidade inferior ao preexistente. Como se fai viable esa regeneración? Si le temos que dizer a un tercio ou os 2 tercios dos que viven ali que se teñen que marchar, porque a lei non permite otorgarle a mesma edificabilidade preexistente hasta ese momento. Por certo, outra persona que tamén era xurista como vostede, don Carlos Hernández, de súa comparecencia, ele nos proponía que o plan xeral fora un plan moito máis xenérico que definira os grandes sistemas de infraestructuras e equipamentos, as zonas de crecimento da ciudad e que non entrara no suelo urbano consolidado, salvo que entendera que ali había cambios que había que introducir cambios. Non sei se vostede é do mesmo criterio que esta persona. Bueno, eu non vou entrar no solo rústico, penso que o señor presidente me indica que o tempo se me acabou, pídolle que conteste o que poida e espero que nas próximas comparecencias, señor presidente, non estemos tan agotados de tempo como estamos nas presentes. Gracias, señor Ugallo. Ten agora o turno de palabra o Grupo Parlamentar Popular, don Román Rodríguez. Moitas gracias, señor presidente. Benvido, señor Cerezades. A súa aportación a esta comisión pois cumpre con creces expectativas do que se pretende. Estamos ante un borrador dun texto no cual pois diferentes axentes da sociedade civil, organizacións, acabamos de ter o Colegio de Arquitectos, persoas de relevante prestixio como é vostede, asociacións de todo tipo, ecologistas, agrarias, etc., están opinando, están aportando cuestións que entenden de relevancia para tentar ter o mellor posible texto legal para unha ordenación urbanística do noso territorio, que é certamente complexo, porque sen ir máis longe hai moitas opinións contradictorias entre os propios ponentes. Non quero dicir que sexan en si mesmas contradictorias, senón que son intereses diferentes entre diferentes persoas e organizacións, e iso demostra a dificultad de facer unha lei como unha lei urbanística que, de algún xeito, cunha perspectiva integral, interactúan sobre o territorio todos os agentes económicos e todos os agentes sociais que existen nun grupo humano. E vostede fixo unha descripción e unha valoración moi intensa e moi interesante do que aporta este borrador para intentar mellorar. A parte o fixo con total sinceridade, sin ningún tipo de complexo, dicindo que había aspectos que lle gustaban e aspectos que non lle gustaban, e iso creo que é o importante da súa comparecencia. E eu moitos comparto tamén do punto de vista da xestión diaria, nas miñas pequenas responsabilidades neste eiro no concello no cual son concelleiro, e outras, ao mellor, non a vexo tan ben, non? Pero creo que iso é unha cuestión que, en todo caso, que enriquece o debate, enriquece a súa aportación. Falou, de vivenda protexida, de aproveitamento, dos estándares, da importancia dos informes únicos, que moitas veces os políticos locales e os xestores urbanísticos locales e os redactores e os técnicos locales se pasan máis tempo facendo cuestións que non teñen nada que ver co modelo de cidade ou co modelo do diseño do seu territorio, senón simplemente cumprindo informes sectoriales a veces contradictorios. Eu digo como anécdota, xa dixen máis veces, estamos facendo unha modificación puntual para ampliar un cementerio en Ladín e temos un informe da DIF e un de Renfe contradictorios. É dicir, que é un cachondeo, falando rápido e pronto, non? Co cual creo que é moi importante esas cuestións que vostede está aquí aportando
E eu do que se está dicindo me quedo con dúas cuestións, entendo que relevantes, que en certa medida me gustaría, non como pregunta, pero sí como reflexión, tamén desde o punto de vista da xestión e da seguridade xurídica, que en certa medida as pueda ampliarse, se fora posible. A primeira ten que ver co vencellamento inevitable dos instrumentos de planeamento territoriales e urbanísticos. No conxunto de España e en outros países existe un marco xurídico territorial de planeamento territorial, neste caso a lei do 95, e hai unha legislación urbanística que ten que necesariamente coordinarse, e a veces surden moitos conflitos administrativos, moitos conflitos institucionais, moitos conflitos mesmo xurídicos, entre que prevalece o planeamento territorial e o planeamento xurídico. Vostede mesmo dou un exemplo, no ano 2008, o Plan Sectorial de Vivenda Protexida, que se deu un rebumbio importante non só social, senón tamén institucional. En ese sentido, care, desde a súa visión xurista, de persona que está todos os días traballando en este ámbito, como se debería encardinar o planeamento territorial co planeamento urbanístico? E que debería prevalecer? Porque hai tamén moitas sentenzas ao respecto, é dicir, os planeamentos territoriales poden modificar as calificacións urbanísticas do solo, o cual vai un pouco encardinado que vostede di, que parece que é unha ferramenta para que neste caso os gobernos autonómicos poidan actuar, entre comillas, ao marxen dos concellos, tanto do punto de vista territorial como sectorial. É dicir, que se poida ubicar un equipamento, unha infraestructura de carácter autonómico ao marxen do que é o planeamento urbanístico. E como se debía encardinar para evitar estes conflitos? Porque non estamos dicindo que este mal utilizado o instrumento territorial, que ao mellor está ben utilizado, e ao mellor hai vontade de facelo tamén por parte dos órganos municipales, pero, digamos, as residencias da administración e as residencias burocráticas e os tempos de tramitación impiden esa correcta implementación e vencellamento entre ambos. Porque, claro, moitas veces, cando vostede fala da xerización, eu comparto plenamente, non estamos falando de modificar en moitas ocasións os estándares de calidad de vida, os estándares de cesións, o modelo de cidade, o diseño, etc. Estamos, a veces, perexando simplemente por tramitar exposicións públicas, alegacións, etc., que non contribuyen para nada a mellorar o modelo urbano nin os estándares urbanos, e así repercuten nunha lentitud exacerbada, que por encima de consumir moitos esforzos, a veces xenera uns conflitos internos desde o punto de vista social ou político que les aconsellan iniciar este tipo de expedientes. E a segunda cuestión que se plantexa ten que ver co planeamento xeral, que tamén se dixo aquí. É dicir, eu teño a teoría, e a veces o digo, que a veces os planes xerales morren de éxito, no sentido de que moitas políticas sectoriales se intentan implementar a través do planeamento urbanístico, co cual sobrecargamos o planeamento urbanístico de diferentes documentacións, instrumentos, normas sectoriales específicas que, aparte da inseguridade xurídica que xeneran, é dicir, porque cambia a legislación sectorial e o teu planeamento queda obsoleto e xenera problemas que os abogados lle gustan, evidentemente, porque é a súa fonte de ingresos, pero que se dan problemas importantes, co cual hai, na miña opinión, quizás un exceso de legislación sectorial implementada a partir do planeamento urbanístico. E quizás, é a pregunta, non sería posible, ainda que non quero que se entenda mal, voltar atrás no que é a idea do plan, é dicir, como un instrumento de diseño da ocupación humana, é como un instrumento que ten que garantizar o que son as cesións de terrenos, a obtención de terrenos e de espacio para sistemas generales, para equipamentos, é un reparto de cargas e beneficios, e non cargado tanto de instrumentos ou de liñas de acción que non teñen que ver co territorio, se implementan no territorio, efectivamente, pero só o territorio é unha parte desa política sectorial. Se falou da política de vivenda, digamos, o espacio se ubica nas políticas de vivenda, pero na existencia ou non dunha boa oferta de vivenda accesible, etc., hai moitas políticas sectoriais, económicas, sociais, incluso diría culturales, que teñen quizás máis que ver coa puramente urbanística. En ese sentido, é un pouco esa reflexión, e en todo caso, xa para rematar, tamén quería dicir que esta comisión non xurde
dun xeito artificial, non? É dicir, os diferentes partidos políticos, os tres principales, o Bloque, na pasada legislatura, o Bloque, o PSOE e o PP, nos nosos programas electorales levamos, nas últimas autonómicas, as eleccións autonómicas, levamos a necesidade dunha nova lei do solo, e incluso hai pactos, hai un acordos unánime das tres forzas parlamentarias na anterior legislatura da importancia de facer unha nova lei, de pôr en marcha unha comisión que en certa medida abrise a participación á sociedade civil, co cual existe esa vontade, polo menos na anterior legislatura das tres principais forzas políticas, de facer unha nova lei e de algún xeito aportar dentro do eido parlamentario o máximo posible a este eido. E por nosa parte nada máis agradecer a súa presenza e tamén solicitar o que fixo o señor Bugallo, se ten algún texto escrito ou algunhas notas que nos pudesen axudar, sen duda será moi de utilidade, porque depois temos que facer un dictamen e non sea máis fácil se temos un documento ordenado que as notas que vamos tomando aquí como se fóramos xóvenes estudiantes. Nada máis e moitas gracias. Gracias, don Román. Ten agora un turno para todas as aclaracións que poida. Don Alfredo. Bueno, moi ben, moitas gracias, presidente. Bueno, sí, empezando polo último, tentaré facer un esquema de lo que foi a exposición, que teña moi esquemática, pero, poñela un pouco máis en prosa, que sirva por menos de recordatorio. Bueno, antes de empezar, vou ir polo orden das intervencións, por exemplo, Ana Pontón, depois o señor Fajardo, o señor Bugallo e o señor don Román Rodríguez. Bueno, primeiro que quero decir é que eu son, non sei se me notou, eu son profundamente municipalista, como primeira cuestión. É dicir, eu son un gran defensor da autonomía municipal e sendo consciente de que os concellos pequenos teñen un gran problema para exercela, que é un problema de preparación e de equipos técnicos e demais. Non é así o mismo cos concellos grandes. Eu me lembro, tramitando o planeamento de Vigo no ano 98, grandes discusións aquelas persoas que estaban na Dirección Xeral de Urbanismo da Xunta, que eu lles decía, mira, nós temos un equipo técnico tan bo, por lo menos tan numeroso como o que hai aquí, debe ser tan bo como o que hai aquí, pero me teñen unha ventaxa, é que traballan todo o día no Concello de Vigo, o cual teñen un conocimiento moi superior ao que teñen os técnicos que na Xunta. É dicir, estamos falando, falar de concellos, estamos falando de cousas moi heteroxéneas, porque os hai pequenos que non teñen medios e outros grandes que teñen os medios tan bons ou incluso mellores, polo menos pola especialización no territorio que os propios da Xunta. Bueno, para ir por orden contestando as cousas que se plantexaron, doña Ana Pontón falaba de que cambios estruturais eu propondría para a tramitación do PSOE. Eu creo que son cambios, xa dixen antes, que son cambios que eu creo que trascenden do que é a propia legislación. É dicir, a lei pode establecer, de feito, escollemos os plazos que establece a LOUGA actual, contamos os meses e máis ou menos, e temos un plan en un ano. Pero non é verdad. Por que non pasa eso? Porque falta, insisto, ese sustrato básico de mínimo de acordo en cuestións que non deberían de ser discutidas, que non deberían de ser obxeto de ser unha arma arroxadiza políticamente. Se iso ocurrise, probablemente todo discurriría moito máis fácil. Por suposto que é moi importante tamén que un cambio estructural importante sería que toda a mecánica dos informes sectoriais, porque en este momento onde máis se atascan os plans, como se tamén contesta algunhas outras intervencións, nos informes sectoriais. Eu podo dicirles que houve un informe que viña a decir máis ou menos, dicía alguna cousa máis, pero viña a decir máis ou menos, un informe dunha Administración do Estado, se informa desfavorablemente en cuanto al plan, se informa desfavorablemente en cuanto non se ajuste a la lei. Pois miren, eso é un informe desfavorable no plan. Seguramente ese plan chega á Consellería de turno e vais informar que ven usted con un informe desfavorable. Bueno, pois iso vin, está, nun expediente. Quero dicir que ese tipo de cousas que parecen así o día a día ou cousas menores, ao final acaban demorando moitísimo a tramitación do planeamento e acaban generando contradicións como as que estábamos falando antes. Por lo tanto, hai que facer un esforzo moi grande. Iso é difícil de legislar realmente, porque se pode pôr na lei, pero se despois non se fai é complicado, sino un esforzo de coordinación de administracións e de fixar cada unha delas unhas pautas moi claras
a aqueles órganos ou departamentos que teñen que informar o planeamento. Por iso eu invocaba incluso unha comisións bilaterais entre Xunta e Estado ou nas conferencias sectoriais plantexar estas cousas abertamente. Polo que decía antes, eu son partidario de que os plans, a iniciativa dos plans sea municipal, con carácter xeral. Cuestión distinta é concellos que non teñen esa capacidade de iniciativa, porque a veces por desconocemento un alcalde dun concello de 500 habitantes o mellor non ten a capacidade incluso de tomar a decisión nin de saber como tomala, non? Entón, bueno, que aí haxa un asesoramento, un apoio por parte da Xunta, pois parece lógico. A máis agora ven o añadido das normas subsidiarias provinciais, que na Louga eran normas subsidiarias, pero ahora xa se lles dá carácter de provincial tamén. Bueno, pois por aí se podería resolver, pero bueno, non cabe dúbida de que no momento que a iniciativa e a primeira proposta sale do ámbito do Concello, aí hai unha merma da autonomía municipal, hai que recoñecelo. Que pode ser necesaria en algúns casos precisamente porque é preferible perder un pouco de autonomía pero ter un planeamento adaptado e moderno. Bueno, pois eu creo que en esos casos xustificadamente merecería a pena, non? Pero xa digo, como carácter xeral, a iniciativa de ser municipal nos concellos grandes xa por suposto, en eso non creo que haxe que facer matices, non? O delinde das competencias entre concellos e Comunidade Autónoma, Xunta de Galicia. Bueno, a verdade que o deslinde eu creo que está moi elaborado xa polos tribunais, xa unhas sentencias históricas de que veñan a decir que, mire, as competencias a hora de facer planeamento son o concello ten as competencias para todas as cuestións que sean de interés local, a Comunidade Autónoma para todas aquelas que sean de interés supralocal, e tamén a Comunidade Autónoma ten un control sobre a legalidade do procedimento, a legalidade do contido do plan, dito así, máis ou menos. Eso está reflexado na Louga actual, non? Que pasa? Donde empeza a ver os problemas? Bueno, a veces en entender cales son as locales e cales son as supralocales, as cuestións de interés supralocal ou non. Falábamos un plan sectoral de vivenda, por exemplo, un plan que respondía a intentar atallar o problema que había de falta de vivenda protegida. Eso pode ser de interés supramunicipal. Sin embargo, estaba afectando en determinados municipios un solo que estaba destinado a cualquier outro uso, en ese ámbito concreto, estaba dándolle un uso. Co cal, estamos entrando nunha competencia que debería ser estrictamente municipal. E en ese deslindar esos ámbitos é complicado. Isto aproveito tamén para comentar, creo que plantexaba o señor don Román, en relación coa incardinación entre o vencellamento entre os instrumentos de ordenación do territorio e o planeamento. A verdade é que esa experiencia vamos a empezar a tela agora, porque a realidade é que a lei do ordenación do territorio do ano 95, quitando algúns plans sectoriais moi concretos e moi determinados, as directrices de ordenación do territorio acaban de chegar e o plan de ordenación del litoral, por exemplo, acaban de chegar. Entonces, eu decía que eu creo que están moi ben plantexadas e moi ben estudiadas, porque o que establecen son, digamos, unhos carrís, unhos consellos para que o planeamento faga o que ten que facer dentro desas directrices. Eu creo que non, nese senso non vexo unha gran colisión entre o que dicen as directrices do territorio e o planeamento. É verdad que establecen unhos límites, que establecen unhas accións que os plans a hora de redactarse teñen que cumprir. Entón, eu creo que esa é a relación correcta. Esa é a relación correcta. Non que unhas directrices do territorio ou un proxecto sectorial que ten incluso menos entidade xurídica, ou menos xerarquía normativa, por decir máis propiamente, pois entren a calificar solos nos concellos. Entón, isto forma parte dese deslinde entre competencias que teóricamente está claro, pero que despois no día a día é complejo. Unha cuestión que tamén funciona dentro do tema do deslinde de competencias é o tema da xustificación dos plans. O tema da xustificación dos plans, que a mí me parece un tema esencial, porque a decisión que se tome de planeamento hai que explicala, hai que justificala, para que se sepa por que se fai e para que tamén, cando teña un control por parte dos tribunais, pois se poda defender o que se fixo. Bueno, é tamén moi socorrido por parte da Administración Autonómica, en algúns casos, que algo non está suficientemente justificado. Claro, ese é un concepto tamén indeterminado que é difícil saber
cando unha cousa queda suficientemente justificada. Eu coñezo casos en que, efectivamente, se daba por non justificado cousas que estaban justificadísimas. Outra cousa que non estés de acordo coa conclusión, pero justificada estaba. E iso, pois, bueno, son rémoras que ao final se van en todo o trámite dun plan xeral que ao final levan a que facer un plan, pois, non sei, o dixo algún, non sei se foi un alcalde, que era un heroísmo, ou tamén o que se dice que un plan xeral pode servir para, non sirve para ganar unhas eleccións, pero pode servir para perdelas, non? Bueno, pois, esa é a realidade. Entonces, iso por todas estas cuestións que se van xuntando co debate político e demais. O tema da vivenda protegida, contestando o que plantexaba a doña Ana Pontón, e probablemente, non sei se o señor Fajardo tamén falaba deso. Eu o que digo é que por suposto que hai que facer vivenda protegida, pero que o mecanismo de porcentaxe non o considero válido, porque en realidad nos dá unha imaxe virtual que temos aí moitísima vivenda protegida, pero que en realidad non a temos. É dicir, eu penso que se queremos realmente ter vivenda protegida, hai que facelo pola vía de políticas de apoio a través dos orzamentos do Estado para as persoas que así o necesiten, e, ademais, poñendo os patrimonios públicos de solo a disposición deso. Podemos ter un porcentaxe de vivenda protegida, xa o temos, e que se podría dedicar a eso, que son os 10% dos polígonos de solo urbano non consolidado e urbanizable, que aí xa hai unha porcentaxe que se podría dedicar a vivenda protegida sen necesidade de establecer uns estándares a maiores. E, despois, implementar outro tipo de políticas, como as de aluguer e demais. Por suposto que nun momento, claro, isto naceu nun momento de unha demanda tremenda, de unha necesidade tremenda, demanda que caeu en picado, e agora, claro, nos atopamos que os demandantes de venda protegida, a quen ten que facer a transformación do solo, lle veñen determinados por un rexistro que non é capaz de darlle esos demandantes, co cual estamos, na miña opinión, nunha situación de conservación do desenvolvemento urbanístico por unha medida que non é urbanística, insisto. O tema da participación no planeamento xeral. Bueno, o urbanismo, como saben, é probablemente a actividade administrativa máis participada, máis controlada, na miña opinión, porque desde calquer instrumento urbanístico, xa sexa de planeamento ou de xestión, ten unha fase de información pública. E, ademais, non só iso, sino que temos unha acción pública. Calquer persoa pode recurrir aos tribunais un procedimento, unha aprobación dun instrumento urbanístico, cosa que non pode facer, por exemplo, coa adjudicación dun contrato de obras, por exemplo, non? Entón, aí temos, desde a legislación, temos esa posibilidade de participación que, ben é certo, que ao final acaba articulándose fundamentalmente ao redor dos intereses particulares, non? De cada cual, non? E aí é onde, volvo ao que decía ao principio, probablemente o que se bote en falta é que esa participación este canalizada a través precisamente dos grupos políticos que teñen representación nos plenos do Concello, porque tamén aproveito para contestar, non sei se comentaba, que eu non propoño eliminar para nada as competencias do pleno, para nada, en absoluto, non. Eu o que digo precisamente é que precisamente porque temos unhas competencias residenciadas no pleno con maioría absoluta na que participan todos os grupos políticos, e iso suscita un debate que debería de ser un debate sano, un debate constructivo, precisamente para que a participación se canalice por aí, o que leva a que sea moito máis complexo aprobar un plan xeral que se aprobe un conselleiro que é un órgano único que non ten que reunirse con un órgano colexado que ten que recurrir a unha maioría. Un plan xeral, unha norma, un plan sectorial que aprobe a Xunta de Galicia non o trae ao Parlamento, un acto de goberno directo, non? Entonces, nese senso, creo que eso é unha dificultade máis para sacar os plans. Por eso, eu abogo porque teñamos plans que son ordenacións integrais con unhas competencias ben deslindadas, con boas prácticas administrativas tanto nos concellos como na Xunta, e, por lo tanto, que se fagan estos plans seguindo unos criterios básicos de actuación tanto políticas como administrativas, non eliminados, non? Entonces, esos serían os cauces, na miña opinión, de participación. Os propios representantes dos cidadáns, que mellor que os concelleiros dos grupos políticos, nun debate serio, profundo sobre o planeamento, tanto na aprobación inicial, porque o plan vai ao pleno na aprobación inicial e volve despois na aprobación provisional. Paso das veces polo pleno.
a parte da participación na fase de información pública, e tamén o resto das institucións sociais, asociacións veciñais e demais que participan directamente. Eu son partidario na fase previa da redacción do plan, desapareceu a figura aquela do avance, pero eu son partidario de facer polo menos unhas consultas que non están previstas na lei, pero desde o Concello ás institucións, asociacións e demais, unhas consultas previas para formular o planeamento. Me parece que foi no caso da Coruña fixémolo con a marxen do procedimento establecido na lei. E, bueno, houve bastante participación, ademais, xente, as asociacións, entidades contestaron, e, bueno, creo que foi interesante recollelo, non? Por lo tanto, creo que o tema da participación, insisto, ao final estamos falando máis de vontades políticas que de propiamente o que nos poda resolver a lei, non? Bueno, da vivenda eu creo que con respecto ao que me plantexaba doña Ana, creo que me preguntaba pola desproteción do solo rústico. Sí, parece que na nova, se non me lembro mal, que parece que a nova lei que plantexa a posibilidade de aplicar determinados ou todos os usos en todos os tipos de solo, non? Bueno, eso, dito así, en principio, tendo a cautela de que será o órgano sectorial correspondente o que os autorice ou non os autorice, bueno, pues en principio, plantexado así non parece malo, pensando probablemente en usos agropecuarios que si poden estar vinculados, que si poden ser compatibles ou mellor con espacios protegidos, non? Pensando neso fundamentalmente, non? Evidentemente, a desprotección do solo rústico para usos que non deben estar en solo rústico, como pode ser os usos residenciais, por suposto, máis que os que xa están implantados, ou usos industriais intensivos, pois creo que non é unha boa medida en relación cos criterios de protección ambiental. Bueno, que máis? O señor Fajardo, creo que unha das cousas que plantexaba xa as comentei, en canto a participación, en canto ao obxectivo do plan, os obxectivos do plan, que efectivamente tamén pode aproveitar para falar tamén de, o señor Bugallo falaba do tema de un plan como máis aberto, un plan máster ou algo así, non? Que é un plan que deixe un plan máis xenérico, non? Que deixe máis aberto a ordenación detallada. Eso podría ser un bo mecanismo. Supón cambiar, por suposto, a filosofía tamén. Usted falaba deso. Creo que supón cambiar completamente a filosofía do planeamento que temos neste momento. Facer un plan que establezca a estrutura xeral, que establezca aqueles aspectos fundamentais de estrutura do territorio e demais, e deixar logo que sea instrumentos de menor xerarquía, plans especiais ou plans parciais os que os vayan desenvolvendo. Eso creo que sería unha boa medida, probablemente para levar o debate do plan xeral, os temas realmente importantes do plan xeral, e deixar os debates máis pequenos, máis do particular, para o momento dese desenvolvemento dese plan, digamos, xenérico, que plantexara as líneas fundamentais do planeamento do Concello. Pero, bueno, creo que eso non é unha práctica completamente nova no dereito urbanístico xa non galego, sino en español. É dicir, a nosa regulación do planeamento seguindo o ritmo e os estilos que marcou xa a lei do 56, non? Bueno, quedou por contestar unha cousa ao señor Fajardo, pero cando volva, pois eu contestarei. Bueno, ao señor Bugallo, en cuanto á lei, si é mellor unha lei nova ou a existente. O que temos aquí, eu penso que bastaría con unha modificación da existente. Unha lei nova, na miña opinión, debería de ter outro calado e outros contidos, precisamente na liña destas cousas que estamos falando aquí. Creo que sería perfectamente factible un cambio, e xa digo, probablemente con menos contido que hubo na modificación do 2008, me parece, se se adaptase a logo a estes novos plantexamentos, non?
estou de acordo de que as exixencias o planeamento xeral que se están facendo, máis de todo, falaba, por exemplo, o estudio económico financiero, na legislación só se lle pide o plan xeral, non se lle pide os outros instrumentos. E acaba sendo un elemento de moitísimo debate nos concellos, é dicir, porque o plan xeral, se se quere facer, hai que facer a ordenación completa de todo o concello. E, polo tanto, hai que prever, ou por menos facer uns números de canto costa todas as infraestructuras do concello. O que non se pode facer é un plan xeral parcial, que é unha contradicción in terminis, dicindo non fago esta vía porque resulta que a administración competente en financiala, que é o Estado, non asumiu o estudio económico financiero. Deixamos iso en blanco, hai que deixalo ordenado. Por lo tanto, non se pode vincular, na miña opinión, a conformidade a unhos números que son unha mera previsión, a conformidade a eso en relación coa aprobación do plan. Esas exixencias que se lle fan ao plan xeral, que hai que facelas, pero hai que facelas ben e facelas rápido e con procedimentos reglados, pois non se lle fan a outros instrumentos. Lóxicamente, o máis fácil pode ser, efectivamente, deixar o plan xeral no caixón e continuar co que está, resolvendo os problemas que se vayan plantexando pola vía de plans sectoriais ou ordenacións provisionais, non? Por exemplo, temos o caso de Ourense, que temos unha ordenación provisional que se tramitou en 4 meses, a mencionaba antes, e probablemente será unha ordenación provisional que teña unha tendencia a ser máis que provisional. O sea, co cal, pois, en fin. Me olvidaba de contestarlle dúas cuestións que plantexara o señor Fajardo sobre os prazos de desenvolvemento que desaparecen no novo proxecto. Eu creo que o que desaparece é o das actuacións preferentes, que se vinculaba aos desenvolvementos concertados en solos urbanos non delimitados. Sigue estando a estrategia de actuación do plan, que a lei sigue exigindo esa estrategia de actuación, que será o que teria que marcar esos plazos de desenvolvemento. Eu creo que se refire exclusivamente a aquelas actuacións preferentes. Sobre a posibilidade de establecer como sistemas xerais equipamentos, dotacións de depuración e demais, eu creo que non habría ningún problema que se fixese coa legislación tal cual está, tal cual que temos agora, é dicir, se se consideran que son servicios necesarios para a poboación, hai que incorporalos. Teñen o problema que teñen todo este tipo de infraestructuras, que suele ser un problema de costes e de como repercuten esos costes despois, se son para solos urbanos consolidados, que teñen que ser asumidos completamente pola administración actuante, ou se estamos falando de sectores de solo urbanizable urbano ou non consolidado, que sean repercutidos os propietarios que teñen a obriga de costealos. Pero vamos, non lle vexo problema en que se pudera facer incluso coa legislación actual. En relación co tema da vivenda protegida, quería volver, que se me pasou antes tamén, que temos unha norma que incorporou a lei de regeneración e de rehabilitación do Estado do 2013, que incorpora unha disposición, non sei se adicional, creo que adicional, ou transitoria, igual. O caso que a disposición ven a dicir de que se as comunidades autónomas así acordan, se poderá suspender a porcentaxe de vivenda protegida nos planeamentos de ordenación por o plazo de 4 anos. Desde a entrada en vigor da lei, é dicir, desde xuño de 2013 hasta xuño de 2017. Sempre que se xustifique nos instrumentos de ordenación que hai construído un 15% de vivenda sin vender, da prevista no planeamento, e que non hai demanda, e que non este aprobado definitivamente o instrumento de ordenación ou o instrumento de equidistribución. Esta mesma norma se sitúa aquí tamén neste proxecto de lei, pero en vez de referirse a instrumentos de ordenación se refire a plans xerais. É dicir, según está aquí redactada, só podería facer ese acordo de suspensión, esa xustificación de que temos un 15% construído e que non se vende, o plan xeral. A min dá a sensación de que eso restringe a posibilidade de suspensión, porque o que dice a lei estatal é instrumentos de ordenación. Por lo tanto, un plan parcial, a máis é máis coherente, un plan parcial que se estivese tramitando agora, se se suspende esa porcentaxe, podría hacer a xustificación en relación con todo co mercado de vivenda e oferta de vivenda en todo o termo municipal, en todo o concello, e xustificar ese levantamento da suspensión ou esa suspensión da porcentaxe.
Creo que coa lei, tal como queda, vai ser inoperativa, porque se se remite a que o faga o plan xeral, cando teñamos aprobado o plan xeral se pasou o plazo de suspensión, non? De todas formas, me parece unha medida que é tamén un pouco como a que temos na LOG actualmente, é dicir, temos vivenda protegida, pero ao final non a temos. É dicir, non nos atrevemos a quitar os porcentaxes de vivenda protegida, pero deixamos eso aí. Eu creo que non sirve para pouco, porque pensen vostedes en calquer polígono que os propietarios decidan ahora sacarlo adiante, pero que certeza teñen de que a xestión vai tardar menos de 4 anos. Se tarda máis, cando venza esa suspensión, teñen que volver a recompoñer todos os números e as adxudicacións para adxudicar outra vez a vivenda protegida. Claro. É o mesmo que pasa coa modificación que se fixo na Louga, na que temos unha actualización dos porcentaxes anualmente en función dos índices que dá o Instituto Galego de Venda Solo. A mí me parece que é moi inoperativa, porque nunha xestión dun polígono que generalmente se fan por compensación, os propietarios están discutindo a adxudicación das parcelas de resultado, lóxicamente ten moita importancia cales van a ser as protegidas, cales van a ser as de vivenda libre, como se adxudican e demais, e teñen feitos os números, en ese ano hai un acordo plenario que cambia esas porcentaxes, teñen que volver a empezar todo o proceso prácticamente volver a empezar todo o proceso de xestión. Eu creo que son medidas que non axudan nin a ter vivenda protegida, nin tampouco a desenvolver os polígonos, como decía antes. O tema do señor Bugallo me falaba do tema da posibilidade da rexeneración urbana se o planeamento non permite que sean viables a lei, que non sean viables. Este tema eu recordo discutirlo xa cando foi da Louga 2002, creo que era daquela director xeral de urbanismo Martín Fernández Prado, que sería concelleiro en discutir este tema, porque efectivamente nos atopamos con que se non se recoñece polo menos o aproveitamento existente, é moi difícil convencer a esos propietarios de que se involucren nunha operación na que van a ter que perder edificabilidade, pagar os costes de urbanización e ademais ceder o 10% ao Concello. Eu creo que nesta habría que repasarlo. Creo que neste proxecto creo que se avanza un pouquiño nesa línea. Non me atrevería ahora, tenía que volver a repasarlo. Creo que aí se dá un avance coas operacións de dotacións, incluso non sei se coa exención do 10% de cesión, me parece. Creo que hai algo de avance. Pero sí, isto discutiuse moito. Como se discutiu moito no seu momento, eu estaba no Concello de Vigo no ano 97, co Plan Xeral de Vigo, tiñamos un problema serio. Tiñamos un problema serio que era o tema dos porcentajes de vivenda nos PERIs, nos porcentajes de edificabilidade. E, bueno, había ámbitos en Vigo, que ustedes o coñecen, pois que son ámbitos que están moi ocupados e que son moi costosos, que era imposible desenvolverlos con aqueles porcentaxes. Entonces, se plantexou aquí, coa Consellería, pois, como resolvelo. E dali saliu a idea, que sigue estando na legislación, e creo que saliu dali, que foi o do distrito. De facer esos cálculos por distrito. É dicir, que si temos que ter un 5, non que sea peri por peri, sino que sea a nivel de distrito. Entonces, se fai aí un sudoku que se consigue chegar a esos índices. Bueno, é dicir, que son a veces limitacións que había que considerar en relación con estos ámbitos si que queremos facer efectivamente unha regeneración urbana en determinados ámbitos da cidade construída, non? E que máis? Bueno, eu creo que por parte do señor Bugallo creo que contestei a todo o que plantexaba. E despois, don Román, en canto ao vencellamento dos instrumentos de planeamento do territorio e dos instrumentos urbanísticos, pois eu creo que xa antes comentei ao respecto, e insistir en que o que hai que ter moi claro, probablemente, insisto, é un tema de vontade política, pois cada un teñe as súas competencias, cada un que deixarlle o que tenga competencia local que a exerza, que teña competencia supralocal que exerza tamén. Os instrumentos de ordenación do territorio por natureza son de incidencia supramunicipal, por eso encaixan moi mal meténdose a facer cousas que son de incidencia local. Por eso, insisto, habría que deixalos nese nivel e deixar que sea o planeamento urbanístico municipal o que resolva esas cuestións. Pero claro, que temos ademais unha costumbre nos últimos anos legislativa, non digo polo Parlamento de Galicia, digo tamén polo Parlamento Estatal, de que calquer norma que sae fai sempre unha remisión ao planeamento. Sale unha norma de telecomunicacións, todos os plans teñen que cumplir, non sei que, non sei canto. Sale a norma de todo.
hai unha remisión constante ao planeamento. É dicir, a mí me parece como unha especie tamén de fuxida do legislador, de deixar a responsabilidade, digo, bueno, que sea o planeamento que resolva este problema. Efectivamente, o mellor teñen que ser normas sectoriais que o deixen resolto e o planeamento que non teña que entrar nesas cousas. E o planeamento ter exclusivamente determinacións urbanísticas, que para iso é, non? Por lo tanto, en eso estamos completamente de acordo, non? E, bueno, con isto creo que nada máis. Creo, non sei se queda alguna cousa, pois ustedes me dirán, pero nada máis, moitas gracias. Bueno, faré un texto o máis lexible posible de todo isto que acabo de decir agora, que é un pouco atropellado, para que, por si é de utilidade, pois nada, encantado, e moitísimas gracias por darme a oportunidade de expoñer a miña opinión en relación con todas estas cousas. Moitas gracias a vostede, don Alfredo, pola súa, eu diría que brillante exposición e a cantidad innumerable de aportacións que nos fixo, que estou convencido de que van ser de moita utilidade. Moitísimas gracias, de verdade, foi un honor telo aquí como comparecente. Facemos un receso mínimo dun minuto, se pode ser mellor que 2, temos o seguinte comparecente e continuamos ahora mesmo.